O comercio da alimentación en Ourense protagonizou unha xornada de folga que durante o día mantivo pechadas as portas de tendas de conxelados, ultramarinos e supermercados que se rixen polo Convenio Provincial de Alimentos. Un movemento que parte da necesidade dun convenio colectivo digno e que se complementou cunha manifestación. O parón ao que se sumaron Verín, Carballiño, o Barco de Valdeorras e Xinzo de Limia busca por en valor o comercio de alimentación ourensán, que, segundo os sindicatos promotores, atópase a cola a nivel galego en condicións laborais e sociais. O vindeiro martes manterase unha reunión no Consello Galego de Relacións Laborais para mediar nunha cuestión que afecta xa a todos os cidadáns da provincia.